11:02 e imagino que temos xa outro lado do teléfono a Kim Llobet. Kim, bo día. Hola, buenos días. Bueno, antes de nada, pedir disculpas porque aquí nun alarde de destreza equivoquei as horas e en vez das 10:30 tiñas 11. Bueno, perdón, no te preocupes, perdón, nunca es tarde si la dicha es buena. Exactamente. Bueno, vamos a falar esta semana de dúas actividades que organiza FEMUPO, a Federación de Mulleres de Pontevedra. Por un lado, por unha banda, terán unha charla con Belén Liste e por outro, segundo encontro das asociacións de mulleres no que participa a MEI Tui. Bueno, en primeiro lugar, Kim, si te parece, fálanos un poquiño desas charlas. Sí, vamos a ver. La charla que tenemos organizada para el viernes 20, que es mañana a las 7 de la tarde a través de la plataforma Zoom, es una charla que vamos a hacer con Belén Liste, que es la subdirectora general para el tratamiento de la violencia de género de la Secretaría Xeral de Igualdade y de la Consellería de Emprego e Igualdad de Belén Liste. En esa charla lo que vamos a hacer es una revisión por los recursos que la Xunta de Galicia tiene disponibles para las víctimas y los casos de violencia de género en Galicia y explicar dónde están y cómo acceder a ellos, y también se abordarán los orígenes de la violencia contra las mujeres y cómo se manifiesta esta violencia y cómo la percibe la juventud y cómo se trabaja para erradicarla. Bueno, pois precisamente temos tamén o teléfono a Belén Liste, subdirectora xeral para o tratamento da violencia de xénero da Xunta de Galicia. Belén Liste, moi bo día. Hola, bo día. Bueno, gracias por atendernos, disculpas tamén polo retraso na hora por un erro persoal. En fin, Nada, bueno, nada. Cóntenos un poquiño cara a quen se orientan estas charlas, esta charla concretamente, en este caso de que vai falar? Bueno, pois en principio eu agradezo a invitación a Kim como presidenta da asociación que desenvolve esta tarde, esta tarde non, mañá, Mañá, sí. pola tarde na Estrada, e a toda a Federación de Mulleres de Pontevedra na que se integra tamén a súa asociación, non? Eu, en principio, o que vou a contar ou do que vou a falar é un pouco dos recursos que a Xunta de Galicia ten operativos e te dirixe especificamente ás mulleres que sufren violencia de xénero. Creemos que é fundamental que evidentemente estos recursos deben existir, debemos seguir ampliándoos, pero é moi importante tamén difundilos. Galicia é un territorio eminentemente rural e nos atopamos continuamente en que zonas ou mulleres que viven en determinadas zonas de Galicia non coñecen os recursos que teñen relativamente cerca do seu territorio. Polo tanto, bueno, pues o noso empeño vai a ser facer chegar esta información a través de todas as vías posibles. A súa experiencia é que esa información chega con dificultade? Sí, según en que ámbito sí que chega con dificultade. Ahora, cando chega o 25 de novembro na Xunta de Galicia, bueno, pues nos piden participar en moitos foros, espazos, etcétera, para falar de violencia de xénero, aínda que este é o noso traballo durante todo o ano, no? E sí que nos damos conta que falta todavía moita información sobre os recursos, sobre os programas que están operativos en moitos sitios de Galicia. Atopamos a veces, pues, que persoas da policía local, pues, descoñecen recursos que teñen na man directamente para poder ofrecer a unha víctima da violencia de xénero do seu concello, ¿no? Entonces, bueno, os recursos están aí, son importantes de carácter habitacional, axudas económicas, apoio psicolóxico e bueno, no, é moi importante, como digo, que estén aí, que se sigan ampliando, pero claro, temos que difundilos e todas as mulleres de Galicia teñen que coñecelos, todas as que o precisen, claro, teñen que coñecelos, e tamén o seu entorno, tamén todo o grupo de profesionales que traballan con elas. E este é un asunto no que se van gañando terreo moi lentamente, a veces, desgraciadamente, exasperantemente lento, ¿no? Pero no que a información precisamente é unha ferramenta básica, ¿no? Totalmente. Totalmente, polo que lle decían, de nada sirve que teñamos unha batería amplia e articulada de recursos a disposición das mulleres se as mulleres non coñecen ou non chegan ou non acceden a estos recursos, ¿no? Por lo tanto, bueno, xa que estou aproveitando este altavoz público que dan os medios de comunicación, sinalar que temos un teléfono en Galicia operativo durante xa hai moitos anos que funciona 24 horas ao día, todos os días da semana, o sea, 365 días ao ano, que é o teléfono 900 400 273. 900 400 273. En este teléfono, operadoras que radican aquí en Galicia. Poden informar e derivar as mulleres que chamen pedindo información pois aos recursos máis especializados que existan cerca de seu ámbito territorial. E que para salir dunha situación de violencia, coñecer os apoios que vas a ter é imprescindible. Totalmente. Sair de unha situación de violencia machista, de violencia de xénero, é moi difícil. E as mulleres que o fan son verdadeiras heroínas. Hai que ter moito valor para facelo. E é indispensable e clave, isto además para que se manteñan en ese camiño de salida da violencia, buscar apoio profesional de persoas especializadas, de persoas que coñezan este delito, que entendan o que lle está pasando. Polo tanto, claro que sí, claro que é clave que saiban que poden estar apoiadas, que van a estar acompañadas e que busquen axuda, que busquen información. En todos os concellos existen traballadoras sociales, en 82 concellos existen centros de información ás mulleres con personal especializado. En calquera deses servicios as poden derivar, as poden axudar e as poden asesorar. As cifras en este caso son teimudas e demostran cada día que aínda queda un longo camiño por andar, que queda moito traballo. Pero en todo caso se van dando pasos. Como ve vostede a situación? Bueno, eu xa sei que a veces costa ser optimista en este tema, ¿no? Porque a veces sí, pues, parece que observamos pues, algunhas actitudes de retroceso, bueno, ameazas que están aí permanentemente para laminar moitas veces ao tema da igualdade, ¿no? Sin embargo, eu que levo moitos anos traballando en esto, vexo que é unha temática que cada vez está máis presente nas axendas políticas, e eso é moi importante para seguir poñéndolle luz a este gravísimo problema, ¿no? Un problema que afecta a toda a sociedade, a toda España, a toda Galicia e me atrevería a decir que todo o mundo, ¿no? A violencia machista é posiblemente a primeira causa de morte no mundo para as mulleres, ¿no? Entonces, eu son optimista, o sea, creo que temos que frear as actitudes de retroceso e que temos que seguir impulsando políticas públicas e, sobre todo, donde creo que temos que seguir incidindo e o que debemos incidir moito máis é no ámbito da educación. Educación na familia, educación na escola, porque esa é a clave. Solo previndo e traballando en igualdade conseguiremos erradicar algún día a violencia machista. E xa para rematar, porque é un termo que repetiu varias veces, que actitudes de retroceso, exactamente a que se refire cando di actitudes de retroceso? Bueno, me refiro a que a veces as persoas que traballamos en esto, sobre todo, pues a veces coa xente máis moza, no? Vemos, bueno, o vemos todos os días, incluso en series de televisión, nas letras das cancións, parece que se xustifican determinados comportamentos de control, de posesión, as redes sociales pues tampouco axudan moito en este sentido, no? Pero, como digo, todo está na base educativa, é dicir, tampouco quero poñer o foco solamente na xente moza, pero sí que é certo que os rapaces a veces manifestan situacións de posesión sobre as súas mozas, que as mozas a veces ven como algo relativamente normal ou como un síntoma de amor, e bueno, e son actitudes que mellor en xeracións máis maiores pensamos que xa quedarán atrás, ¿no? Pero insisto, creo que é todo traballar, hai que traballar no ámbito educativo, hai que facerlles ver aos mozos e as mozas e aos nenos e as nenas xa dende moito antes, ¿no? Que vivir en igualdade, respetar aos demais, aos demais e a búsqueda da igualdade, ¿no? Hai pouco salía un estudio sobre o informe PISA, ¿no? O informe PISA este que sale todos os anos sobre a evolución dos nosos mozos e mozas no ámbito educativo, e parece ser que os mozos e as mozas galegas eran os que tiñan máis información, os que estaban máis informados e formados en temas de igualdade e de loita contra a violencia de género, ¿no? Nos queda ahora pues aplicar esos coñecementos no día a día de todas elas, de todas eles e de todos nós. Bueno, pois Belén Liste, moitísimas gracias por atender, desde logo dá gusto escoitar unha persoa, ademais unha grandísima coñecedora deste problema. Confío un día poder falar con máis calma das últimas causas e sobre todo do momento actual que, bueno, eu me sumo ao seu optimismo, pero sempre con ese punto de que efectivamente hai que estar moi atentos, porque é curioso, en canto te despistas xurde unha actitude de novo que parece que está aí pendente sempre de ter unha oportunidade para renacer, verdad? Totalmente. Totalmente, a mí tamén me preocupa, creo que a todas as persoas que nos declaramos feministas, que non é outra cousa que buscar a igualdade de mulleres e homes, nos preocupan esas posibilidades de retroceso, pero eu penso que toda a sociedade temos que estar aí para frenar eso. Moitas gracias, moi bo día. Moi bo día, moitas grazas. Ata logo, adiós, bo día. Kim, continúas aí, verdad? Sí, estoy aquí. Bueno, estabas escoitando parte da conversación, imagino que unha parte non a escoitache, pero outra sí. Bueno, e agora dentro un momentiño vamos a falar dese congreso, dese segundo encontro de asociacións de mulleres, non? No que vai participar a Meitui. Exactamente. Y bueno, la temática que tiene este segundo encuentro de asociaciones de mujeres que organiza Mujeres en Igualdad Ría de Pontevedra es hablar de la igualdad de oportunidades y el género y de violencia de género en el ámbito laboral, porque la igualdad de oportunidades entre hombres y mujeres es un principio jurídico, ético y político universal reconocido en casi todos los países dentro del ámbito europeo, en todos. Desde las constituciones nacionales a las declaraciones de los derechos de la ONU, todos los textos recogen esta igualdad jurídica y establecen la obligación de los poderes públicos de promover las condiciones y eliminar los obstáculos para que la igualdad entre las personas sea real y efectiva. Desgraciadamente, esto no es siempre así. El papel que tradicionalmente ha desempeñado hombres y mujeres en nuestra sociedad viene experimentando una importante transformación. La incorporación al mercado viene experimentando una importante transformación de laboral, en el acceso a la universidad, en una mayor presencia en el mundo político y cultural, y está generando cambios sociales favorables para el avance de nuestra sociedad hacia la igualdad de oportunidades entre hombres y mujeres. Y, sin embargo, y aun con todo camino recorrido, los datos de empleo, de participación en los grupos de decisión y en las juntas directivas de las grandes empresas están lejos de mostrar un panorama igualitario. Existen diferencias significativas en el número de mujeres contratadas y en la duración de los contratos. Ocupan más puestos temporales o con reducción de jornada. En conjunto, cobran menos, proporcionan con más dificultad y están poco representadas en ciertos sectores profesionales, y en la dirección o en los consejos de administración de las empresas apenas se tiene en cuenta que existen. O sea, allí se suele primar que estén los hombres, que están mejor valorados y mejor remunerados, y donde se toman decisiones que en muchas ocasiones también les afecta directamente a las mujeres, o sea, nos afectan a todas. Por eso consideramos que era importante, perdón, centrar ese congreso en la igualdad de oportunidades y violencia de género en el ámbito laboral. Vale, nos escoita xa tamén a través do teléfono Pilar Otero, que é precisamente a presidenta da MEI Ría de Pontevedra, encargada da organización dese congreso. Pilar, bo día. Hola, buenos días. Gracias por atendernos a chamada. Bueno, como tedes pensado que sexa este congreso? Como vai ser? Como está organizado? Contanos. Bueno, pues este congreso nos lo encargó FEMUPO, la Federación de Mujeres por la Igualdade da Muller da provincia de Pontevedra. Y bueno, estamos muy orgullosos desde aquí, desde la Asociación de Mujeres en Igualdad de la Ría Pontevedra, poder organizarlo porque somos de reciente creación. Hemos creado a principios de este año y bueno, pues es un orgullo poder organizarlo. Un orgullo e todo un reto, me imagino, ademais nas actuais circunstancias, non? Sí. Hemos creado un formato online por la plataforma Zoom y bueno, como seguimos confinados en la mitad de Galicia, pues creemos que es una buena opción para un sábado por la tarde. De todo nada, el próximo sábado 21, desde las 4 hasta las 8 horas, pues vamos a tener ahí una buena tarde para la igualdad y también para las oportunidades en el ámbito laboral. Pilar, para participar no congreso na plataforma Zoom hai que inscribirse, corríxeme se me equivoco, en proxectosfemupo@gmail.com, ¿no? Sí. Proxectosfemupo@gmail.com. Hai que inscribirse para que te den acceso a esa plataforma Zoom. Bueno, pois que vaya todo ben, que discurra con a maior normalidade posible este congreso. Pilar, moitísimas gracias. Dime. Sí. Una cosa, quería agradecer que este proyecto o este segundo encuentro de asociaciones es gracias a la promoción de FEMUPO con la colaboración de la Xunta de Galicia. Vale. Aí queda. Gracias, moi bo día. Ata logo. Kim, bo día, moitas gracias. Ata unha próxima intervención, eh? Gracias, bo día. Ata logo. Días. Adiós. Este espacio que cada día protagoniza Amei Tui, membro de FEMUPO.